Moi boas, cosmicoides, benvidos a un novo vídeo. Hoxe, pois, estamos aquí para falar de algo que creo que vai estar bastante interesante, pero, antes de un minuto, cámbiome a roupa e empezamos a falar. Así que veña, hasta ahora. Ben, antes de nada, gustaríame pedirvos perdón por estes pelos que teño, pero, que ten que estar aquí confinados, todo ese rollo, así que, nada, disculpas, non vos riades moito de mí. Outra cousa, tampouco sei como quedará o vídeo en plan cadrado e todo eso, porque, este é o meu ordenador, a cámara que usaba, pois, é a do ordenador, como é ordenador. Entón, ahora mesmo estou grabando, pois, con un móvil, unha silla de escritorio, é un móvil enganchado con cinta aillante a un pau unha escoba que está enganchada esa silla, así que, non sei como quedaría o remedio, pero que máis ou menos se vexe ben, entón se ve ben, pois, continuamos e todo o rollo que, pues nada, facemos o vídeo e xa está. Pois hoxe do que imos falar basicamente é, pois, un acontecemento, ir introducindo un acontecemento que vai ter lugar o día 25 e que eu, sinceramente, non me acordaba, non, senón que non me decatei de que este sábado é 25 de abril, e cando supe onte, pois dixen, mi madriña. Que pasou o 25 de abril? Pois supoño que moitos saberán, ou non sei se sabedes ou se non, pero o 25 de abril produciuse en Portugal un acontecemento bastante masivo da poboación para derrotar ou para oporse á ditadura militar que había naquel momento. Pasou un feito moi significativo, pois que ten que ver con carabéis, armas, etcétera. Iso, que houve pois unha especie de movimento popular en contra dese réxime totalitario. Cada 25 de abril, pois, adoitase conmemorar un pouco ese movimento, non? Un pouco, pois, celebrar a gran repercusión que tivo que ao final foi, pois, rematar co réxime fascista. Entón, eu pensei, tiña pensado facer outro vídeo, pero dixen, 25 de abril, esta semana, sábado, pois, por que non, máis ou menos, ir facendo durante esta semana vídeos que tiña pensado subir un cada día, o que pasa que a ver como me sale o tema, porque hoxe teria que subir dous, porque onte non me deu tempo. Entonces, a ver se podo, e se non, pois irei subindo vídeos un pouco falando deste tema, pois ata o sábado, e xa veremos como vai evolucionando a historia. E hoxe imos falar un pouco, pois, dese réxime que había no momento en Portugal, que era basicamente unha dictadura fascista, como houve en España, en Italia, un pouco, pois, por esa rama de privar as liberdades, varias historias que iremos vendo a continuación. Pois no 1926 en Portugal produciuse un golpe militar que fixo que que se instaurara unha dictadura, pois, en todo o país, e que, cabe dicir, foi a máis longa que existiu ao longo do século XX. Máis tarde, no 1932, Antonio de Oliveira Salazar convirtiuse no ministro de Finanzas e, basicamente, no dictador do país. Creou o que se coñece como Estado Novo e, basicamente, era un réxime que se baseaba no autoritarismo en ideas fascistas, era de ideoloxía fascista, inspirándose, pois, neses valores que xa Mussolini desenvolvera en Italia. Polo tanto, tamén foi coñecida como a Segunda República ou a República Corporativa. Basicamente, pois, foi un réxime que durou 48 anos dende ese golpe de Estado até o 1974. E como xa dixen, foi unha dos réximes dictatoriais o máis longo en Europa en todo o século XX.
En 1933 aprobouse unha constitución mediante un referéndum nacional e podemos pensar que, bueno, dicimos, bueno, a xente vota, pode parecer unha ditadura un pouco encuberta, bueno, aquí hai que concretar determinadas cousas porque, como veremos a continuación, sí que é certo que algunhas persoas consideran como unha ditadura máis suave. Vale, hai xente que di que este réxime foi máis suave, por exemplo, que a ditadura de Franco en España, polo tema de que había eleccións, mas estas non eran como tal, posto que había sempre pois amaños por detrás do goberno, por tanto, pois non podemos consideralas como tal. Vale, e polo tanto tamén podemos dicir que, basicamente, non foi máis suave, non foi unha ditadura branda, por así dicilo, posto que se declaraba como un sistema tradicionalista, basicamente colonialista, e polo tanto, bueno, pois había moita privación de liberdades, así como tamén había pois a obriga de facer como alabanzas ao xefe supremo. Despois tamén estaba moi presente a censura, un pouco pois esta ditadura sustentábase na propaganda e en parte pois en asociacións xuvenis. Así que, de certo modo, eu creo que é bastante comparable co réxime franquista, pois a verdade eu atopolle moitas similitudes co fascismo de Franco. E bueno, non temos tampouco máis que dicir que basicamente a liberdade de expresión, liberdade de unión, en fin, liberdades que se consideraría pois lóxico nun sistema que se considerara democrático, pois eran suprimidas por Salazar, polo goberno en definitiva. E ben, Portugal tamén encontrámonos nunha situación na que discorre a Segunda Guerra Mundial. Portugal mantíñase neutro, pero aquí comeza a haber unha serie de conflitos no que veñen sendo as súas colonias, pois toman conciencia e prodúcense lanzamentos militares en diversos países que estaban ocupados, estaban colonizados por Portugal e rebelanse para reclamar un pouco pois esa independencia. Por exemplo, o caso de Mozambique ou Guinea-Bissau. Reclamaban esa independencia, esa liberación do dominio portugués, pero non se lle concedía e, polo tanto, levaron a cabo revoltas. Vale, polo tanto, no 1968 Salazar morre debido a un derrame cerebral e o seu exministro, Marcelo Caetano, pois tomará un pouco esas rendas ata o 74 de levar a cabo, de proseguir con este réxime fascista. Así pois, bueno, pois, basicamente, atopamos aquí todo ese transcurso dunha época negra da historia de Portugal, marcada, pois, como todas as dictaduras, represión e máis represión. Xa para rematar, dicir que este sistema provocou unha gran decadencia económica e, así mesmo, pois un certo desgaste na población debido ás guerras coloniais e comeza a haber un certo, non sei, disgusto, descontento co sistema e, polo tanto, a poboación únese xunto co exército para levar a cabo pois unha revolución para rematar co réxime. Bueno, veremos como o sistema, o exército, pois terá un gran papel xunto co resto dos cidadáns. Bueno, se vos gustou este vídeo, pois podes deixar un like. Me parece interesante, pois, bueno, a ver, ao mellor moitos xo sabíades, moitas, pois, xo estudamos, non? Na escola, ou polo menos algo vez iríamos falar disto, así que se vos gustou iso podes deixar un like, un pulgar arriba, compartides, comentades calquer cousa que vos interese e pois veremos no próximo vídeo a ver se son capaz de facer isto que me parece bastante interesante e así incluirnos un pouco, coñecer un pouco máis da cultura do país veciño e pois darlle un pouco de chichilla a esta canle
falar así da cultura lusófona. Nada máis, se vos gustou eso, like, podemos suscribir, me axudaría, tal. Nada máis, ata o próximo vídeo. Adiós. Espera aí. Recordad unha cousa, sempre antifascistas, bueno, que hai que aprender dos erros da historia, evitar que actualmente pois certos partidos, certas ideoloxías afloren de novo na sociedade. Nada máis. Divertivos, ata a próxima, hora sí. Comezou a festa e xa estamos a tocar. A xente legalita está bailando ska.